No libro anterior, en A Marte, partíamos do amor, que en principio é unha cosa así como máis blanda, máis agradable de abordar, pero sí que había un capítulo especificamente dedicado ao tema da pornografía, e cando a editorial viu como era o libro, que non se pode falar hoxe en día do amor sin falar tamén destes temas, digamos, en ese caso se cada con unha perspectiva un pouco máis marginal respecto do amor como núcleo, pero sí que era importante traballar isto porque eso estaba afectando precisamente a educación afectiva, e o libro iba destinado fundamentalmente a profesorado, familias e persoas xóvenes, non? E entón pedironos este libro e digamos, no libro hai un capítulo dedicado exclusivamente á pornografía e aos seus efectos, non? As súas consecuencias ou efectos, pero atravesa todo o libro, pero vamos tocando infinidade de temas no que nos describimos como o algoritmo que fai que a pornografía nos chegue de múltiples formas, como hai unha pornificación da sociedade e como xa estamos certamente logramos, acadamos certa insensibilidade, o sea, está moi normalizada. Eu vou facer aquí que teríamos recomendado de feito a serie Pubertad de Leticia Dolera, porque creo que dá bastante no clavo, e eu da lectura do libro posteriormente fui poñendo en cantidad de páxinas Pubertad, porque creo que hai unha coincidencia enorme entre como ela analiza que papel ten a pornografía na educación da xente moza, pero como hai outros múltiples factores que fan que esas inseguridades nos rapaces, esos medos nas familias, esas trayectorias desemboquen en que a pornografía teña o papel que ten, e finalmente como efectivamente nos entra a través da machosfera, da hipersexualización das nenas, da publicidade como tal, que está moi pornificada, etc. E o segundo matiz respecto de algo que xa dixo o Chis e que tamén dixo o Pris, é que a sexualidade é todo o contrario da pornografía, absolutamente o contrario, é a contracara, porque sexualidade é comunicación, é relación, é interacción, é aprendizaxe, placer, e aí, na pornografía isto non existe. Existe a dominación, existe a obxectualización, existe a deshumanización, existe a mercantilización, existe todo isto que non ten absolutamente nada que ver coa sexualidade, malia que a sexualidade executada desde a concepción patriarcal do mundo, bueno, a veces tamén, non? Roza todas estas cuestións do poder, da dominación e de todo isto, non? E precisamente o que nos facemos no noso libro, pero que é o máis singular, o importante, é, bueno, non somos divulgadoras, non investigamos, o que fixemos foi, como dixeron elas, ler bastantes cousas e tratar de darlles orden nun guión que deseñamos, non? E entón, bueno, pues, o que pretendemos é precisamente dar unha idea positiva, como decía Chis, para rescatar, ¿no?, a idea que nos consideramos que debe ser, que debe funcionar na cabeza de mozos e mozas e de persoas adultas tamén, ¿no?, respecto á sexualidade. E con esa, digamos, ese clickbait que se di ahora, ese punto de partida da pornografía que hoxe en día está preocupando a moitísimas persoas, ¿no?, pues que, bueno, no título se destaca esta palabra, pero que saibades que o libro vai moito máis alá desta cuestión. Hai cousas que realmente a mí xa me dixo algunha xente que son duras, non cabe duda. O sea, eu non me atreví, e para outro libro sí que vimos porno, claro, pero non me atreví, o sea, de verdad, o sea, porque é unha cousa tremenda, non? Entón, bueno, sí que hai cousas que a mí xa me transmitiron que desazonan, como decía a miña nai, non? Ai, que son moi desazonador, moi, non? Que realmente te dá un poquito de medo, non? Toda esta cousa que rodea a sexualidade nestes aspectos. Pero, bueno, nós o que pretendimos é mandar unha mensaxe positiva, non? Decías, María Xosé, vos que podedes facer frente a isto? Nós, individualmente, facemos isto e as talleres e as charlas, pero é unha cuestión de comunidade, que é precisamente un pouco a mensaxe desta serie Pubertad, que ao final a solución vai vir de nós como comunidade, como colectivo.